Atopouse recinto sen título en 1901. Esta cinta se podía considerar a primeira película en cor na historia. A crearon dos fotógrafos, Edward Turner e Frederick Marshall. Rodaron escenas en branco e negro e logo introducironlle filtros verdes, vermellos e azuis. A cinta podemos verla na Galería Kodak no Centro Cultural Británico. Pero en realidad a primeira película completa en cor foi o curto de animación Flaubert. Realizouse gracias á invención do Technicolor. Rodouse no 1916. A produciu Walt Disney e dirixiuna Kurt Gillen en 1932. Agora, as nenas e nenos de sexto A de infantil imos a facer unha adaptación deste corto. Queredes vela? Sí!